motivación naceu da curiosidade, xa que un día cunhas prácticas no laboratorio co profesor de biología encontramos un obxecto estrano. Ese obxecto era unha egagrópila. Unha egagrópila non é máis que a regurxitación dos pelos e osos das presas da curuxa, que xa non precisa para a súa alimentación. A metodoloxía que usamos para abrir as egagrópilas foi mollalas para poder ablandalas e retirar os osos máis importantes, que son o cráneo e as mandíbulas. O resto dos osos retirámolos porque non sirven para analizalos segundo a clave dicotómica. A maioría das veces, a lupa de man non nos aportaba suficiente precisión como para determinar que especie era. Por iso, empregamos unhas lupas binoculares que son máis potentes e que nos permiten fixarnos en detalles moi pequeniños, por exemplo, nos dentes, para determinar especies moi parecidas entre sí. Unha vez obtidos os resultados, analizámolos e sacamos como conclusión que as presas máis abundantes da curuxa na nosa zona son o rato toupiño, Microtos lusitanicus e o rato de monte. Apodemos silváticos. Ademais, tamén atopamos menos presas de outro tipo de especies e algúns anfibios.